Ahora pregamos un momentiño da vosa atención para as AMPAs que presentaron os seus proxectos para o concurso. É complicado para eles, especialmente para unha das AMPAs que tuveron un pequeno inconveniente de saúde, tuveron que vir dúas casi espontáneas. Entón, as AMPAs que presentaron proxectos foron, están representados todos os niveis, o Loureiro da Escola Infantil de Vilarrodís, do nivel de infantil, o Cei Parteixo, a AMPA Novo Cei Parteixo, a AMPA de Ponte dos Brozos e a AMPA Século XXI de secundaria. A AMPA Século XXI non pode subir, teñen agora un consello escolar, daquela non poden estar presentes. Cando convocamos o concurso das AMPAs, o que intentamos é que como parte da comunidade educativa presenten proxectos que logo sexa posible levar a cabo e que sexa posible en calquera centro. Teñen moito mérito porque fan un esforzo importante, sabedes quen é o persoal, a xente que está nas AMPAs, son pais con moitas ganas, moita moral e moita paciencia, entonces hai que reconocerlles que teñen mérito. O resultado do concurso saberase o venres, que como vos dixo antes, Celina, é o acto de clausura, a partir das 4 da tarde, na estrutura do campo da festa, onde entregaremos os premios das AMPAs, o recoñecemento a participación dos centros, contaremos coa presencia de Cristina Castaño e Pablo Portavales, ademais da maravillosa e inestimable actuación da Orquestra da Escola Municipal de Música, que é o primeiro ano que existe, e o coro infantil, que de verdad que vale a pena velo, tamén da Escola Infantil Municipal, son moi entregados. E, bueno, pois todo eso esperamos vervos o venres ali da estructura do campo da festa, se vos iremos ampliando información, e recordad eso, despois o café arriba, se queredes aproveitar para coñecer a Narciso e sus cacharros, que todos son, xa veredes, é bastante sorprendente, vale? Vamos a empezar a exposición, primeiro a AMPA o Loureiro, porque vamos por nivel infantil, cando que irades. Non vos preguntei o nome. Lucía? Lucía Martínez. E María. Vale. María Rubén Rodríguez. Entón, empezamos por o Loureiro. Vale. A ver, nos queremos representar o das TIC en primeiros auxilios, vale? Que as TIC actualmente están a revolucionar a unha velocidade vertixinosa, difícil de seguir no mundo educativo. Creemos que deberían de aproveitarse as vantaxes que ofrece e poñelas a disposición de todo o mundo. Creemos que unha das cuestións que máis preocupa a todos os pais e nais, unha vez os seus fillos van á escola, é a posibilidade ou o risco de accidentes ou cando un fillo ten unha enfermidade e non se sabe como actuar ante ela. En calquera momento poden ocorrer accidentes e a veces non se actúa da forma adecuada por falta de coñecementos. E iso pode derivar en problemas graves a hora de tratar ese problema ou accidente que ocorre nun momento dado. Presentamos esta iniciativa que ten como objetivo formar un pouco o profesorado e o alumnado no momento que ocorre un accidente ou que hai unha enfermidade, para que se poida prestar axuda de forma segura por parte ou do alumnado ou do profesorado. A proposta desarrollase como un portal web accesible, tanto a profesores como a alumnos, incluído algunha persoa allea ao centro educativo, de xeito que se poida acceder en calquera momento a información básica sobre eses primeiros auxilios. O portal web pondría a disposición dos usuarios os seguintes contidos, non? Unha delas sería o material didáctico, de forma que servise de apoio ao profesorado de cara a impartir clase en materia de primeiros auxilios, nos accidentes comuns que poidan xurdir nestes centros, con vídeos demostrativos impartidos por personal sanitario debidamente cualificado. Esta TIC tamén tería a posibilidade de xestionar aulas virtuais con personal sanitario. Habría unha procura instantánea de guías de actuación sobre accidentes comuns, como golpes na cabeza, queimaduras se as houbese,
algunha hemorraxa ou fracturas, que eso sí que pode ocurrir, que a veces pois facemos o mellor por medo, un movimento, por exemplo, unha fractura algo tan tonto, pois pode, ao mellor quitando un pantalón, se é unha fractura aberta, pois pode derivar en problemas máis complicados, non? Esta TIC tamén tería un listado dos centros sanitarios da zona, como dirección e número de teléfono. En canto a aplicación móvil, ademais, poderías acceder a contidos do portal web. Dispoñeríase da seguinte funcionalidade adicional. Habría unha xestión áxil de emerxencias, na que nel, como contido, habría unha procura de centros sanitarios próximos baseado na xeolocalización. Habría unha búsqueda do terminal móvil. Para o profesorado, acceso a datos persoais do alumno ou da persoa accidentada mediante a procura vocal, co obxectivo de facilitar os datos do paciente ao persoal que teña que asistir a ese paciente, avisando tamén os titores do accidentado. Habría a posibilidade, no momento que xurdira ese accidente, de realizar unha videoconferencia con persoal sanitario tamén cualificado para ofrecer indicacións como actuar fronte a emerxencia. A ver, nos esta TIC pensámoslo tamén porque, bueno, no noso centro educativo ocurre que, por exemplo, hai un problema dun neno en concreto que ten un problema, vamos a dicir, unha alerxia moi severa, tanto a contacto como a inxerir a proteína da leite de vaca, e desde a AMPA, hasta agora, viñemos traendo o ano pasado a un pediatra, conocido en Dr. Moure, para explicar se o neno, por calquera descoido ou porque algún neno trouxera unha merenda que lle pudera dar alerxa, pois saber un poquinho como actuar. O profesorado, como é lóxico, pois en algún momento podría ter medo a saber como actuar se o neno de repente cae redondo e non sabía como poñerlle un urbasón que habría que pincharlo, porque claro, evidentemente, isto non é algo que sucede todos os días. Por eso nos parece moi interesante esta TIC. E tamén desde aquí, desde a AMPA, tamén trouxemos este ano unha nutricionista, a doutora Rosaura Leis, para explicarnos tamén un pouquiño as comidas, o que está un pouco ocurrindo en temas de obesidade infantil, un pouco todo eso. Bueno, nada máis, así un pouquiño o que se me ocurra así ahora para contar, vamos. Moitas gracias a AMPA, porque ademais é a persoa que tuvo que preparar ahora así, improvisar un pouquiño, e fixo moi ben co cal. Hai máis membros da AMPA Ponte dos Brozos que creo que van a subir, verdad, Rubén? Sí? Gracias. Tes unha silla ao lado de Rubén. Ahora vai a presentar o seu proxecto a AMPA Novo Arteixo, representada por María. Bueno, pues nosotros, aprovechando el proyecto de escuelas conectadas desarrollado en Galicia, donde se dispone de una red wifi en todos los centros gallegos, desarrollamos nuestro proyecto, que tiene como objetivo el seguimiento de las entradas, salidas y movimientos de los alumnos en el recinto escolar. Consta de una aplicación para padres y profesores y de un dispositivo conectable a la red Wi-Fi del centro que portarían los alumnos. Los padres, por su actividad laboral, no siempre pueden entregar y recoger personalmente a sus hijos, y con esta aplicación se constataría el momento de entrada al centro y de salida, bien sea al comedor, al transporte escolar e incluso cuando pasan las actividades extraescolares que son dentro del recinto. Los profesores, por su parte, pues tendrían un registro inmediato de los alumnos dentro del aula sin necesidad de pasar lista. Las ventajas de esta aplicación se resumen en control del alumnado a tiempo real, optimización del tiempo de los profesores en el registro diario del alumnado y una mayor seguridad de los menores por parte de sus padres. Y eso es todo. Muchas gracias. Moitas gracias a AMPA Novo Arteixo.
E, por último, presenta o seu proxecto a AMPA Ponte dos Brozos. Recordarvos que tamén presentou o proxecto, o concurso a AMPA Século XXI, pero, bueno, por causas de forza maior non poden estar. Ahora vai Ponte dos Brozos, daquela. Gracias. Hola, buenas tardes. Somos el AMPA Ponte dos Brozos y nuestro proyecto se titula TIC Comunicare, Facer Saber. Tenéis que disculpar, estoy un poco afónico, entonces me va a ayudar Adolfo a presentar el proyecto. Bueno, disculpad, creo que no estáis entendiendo nada. Permitirnos este pequeño sketch. Adolfo pertenece a la asociación, a la Sociedad Comarcal de Xordos de Persoas Xordas de Arteixo y nos va a ayudar a, mientras yo hablo con voz, él va a explicar lo que yo digo en lengua de signos. O termo comunicación procede do latín comunicare, que significa facer saber certa cousa a alguén. As comunicacións son todos os medios que serven para comunicarse ou pôr en contacto. Que mellor proxecto TICS, as tecnoloxías de información e comunicación, que empregalas para axudar a dar senso ao seu significado de comunicación. Na nosa comunidade galega únicamente atopamos un centro con lingua de signos, o CEIP Escultor Acuña en Vigo. Proponemos servirnos das TICS para que non haxa límites na comunicación nos nosos colexios, independentemente dos tipos de discapacidade que poda ter calquer membro da nosa comunidade educativa, neno, nena, pai, mestre, traballador. Estamos nunha época de auxe de todo tipo de traductores, online, aplicación para móviles e, sobre todo, aparellos electrónicos con traducción simultánea, pero casi sempre dun idioma a outro en linguaxe oral. Xa no 1995, na película Congo, podíamos ver como nun simio, axudado por unha mochila especial e unhas luvas, o seu linguaxe de signos traducíase nunha voz digitalizada. Pero o seu cuidador tiña que comunicarse directamente con él por medio de lingua de signos. O simio podía comunicarse, pero coa limitación de que o outro comunicador tiña que saber a linguaxe de signos para poder responderlle. Nos queremos empregar as TICs para que non haxa ninguna barreira na comunicación, independentemente de que sepas falar en lingua de signos, ou sabas ler os beizos, ou sexas invidente e queres comunicarte cun xordo. Grazas á inteligencia artificial, sabemos de iniciativas en fase de proxecto e de desenrolo que intentan que a traducción seña nos deu sensos de texto ou voz a signos. Aquí xa topamos máis recursos e máis interesantes de signos a voz ou texto. Cunha tecnoloxía deste tipo eliminaríamos calquera barreira a comunicación, integrando por completo calquera individuo que a súa entorna. Este proxecto poderíase aplicar en cualquier nivel educativo, infantil, primaria, secundaria, FP, universidade, e máis aínda poderíamos leválo a toda a cidadanía, institucións e a vida cotiá da población en xeral. Na era das comunicacións queremos que non haxa límite nas relacións. Por elo, propoñemos empregar as TICs como unha potente ferramenta. Entre as posibilidades, como exemplo, temos tecnoloxías de aplicación gratuitas para móviles, en todos os sistemas operativos máis empregados, Android, iOS, Windows Phone, que xa traducen texto ou voz a signos. Hai unha aplicación, nos colgaremos este proxecto para que podades ver os enlaces. Hantal, mediante un moneco 3D chamado Hugo, fálanos en lingua de signos se nos introducimos voz ou texto. E, ademais, conta con unha serie de tutoriais educativos para nenos e persoas. E, por último, aparellos electrónicos con conectividade Bluetooth, como a Xeolip, composto de 2 brazaletes que se poñen as persoas sordas nos brazos, e os seus movimentos son traducidos a unha persona falando en lingua de signos. Están en fase de desarrollo e por ahora non é comerciable. Colgaremos o enlace en la web e podréis ver estas aplicaciones y estas páginas. Esto es todo. Gracias. Moitas gracias ás tres AMPAs aquí representadas. Insistimos, para eles é un gran esforzo e ten moito mérito que consigan presentar proxectos porque son pais que traballan voluntariamente e que, bueno, pues que se implican dunha maneira importante na parte educativa dos seus fillos, ademais da familia que lles vai a el. Pois moitísimas gracias a todos
o venres coñeceremos o resultado. E agora subide un anaquiño arriba a tomar un café mentras preparamos a ponencia de Carracedo e mañana máis, pero non mejor.